16 postos repartidos entre as prazas da Independencia e de España. Así se presenta a edición deste ano do Mercado de Nadal de Vilagarcía. A medida busca o cumprimento dos protocolos de seguridade e evitar aglomeracións. Intentamos que se fixera da forma máis sencilla posible, sendo o máis segura que poidamos, por eso se divide este ano en dúas prazas en vez de en unha como ano pasado. Ademais, serve para dinamizar ao mesmo tempo dúas zonas da cidade, nun contexto no que o apoio á economía local é máis necesario que nunca. Este tipo de eventos tamén atraen moito pois eso, as cidadáns que deciden vivir as rúas, non, para as súas compras e para mercar. E ao final traes un pouco de sinerxias no mercado local e afastaste, mellor dito, do tema da compra online, que ao final é, en algúns casos, o que máis eles admiten como que lles fai dano, non? Entón, esta é unha maneira de facer, de dinamizar as rúas, pero dinamizar tamén a economía local. O mercado mantén a súa esencia, polo que todos os produtos que se poñan á venda deberán ter relación co Nadal. A nosa idea é que teñamos produtos sempre que teñan algunha relación co que sería o Nadal, non? Produtos tanto gastronómicos, o sea, produtos como sería o turrón ao corte ou como serían os fiambres típicos de Nadais, como tamén pois o tema de decoración, textil e incluso os típicos agasallos que se fan nestas datas. O Concello asume este ano a xestión directa do mercado, ademais, dadas as dificultades que atravesa o sector comercial debido á pandemia, Rabella exime os participantes do pago da taxa por ocupación de solo. A iniciativa estará dispoñible do 4 ao 29 de decembro.